Boiro converteuse no epicentro das artes marciais galegas coa celebración do Campeonato Galego de Hapkido e do Autonómico Escolar de Combate de Taekwondo, un evento no que o Club Malamía foi o protagonista. O pabillón de Barraña acolleu unha intensa fin de semana deportiva coa celebración do Campeonato Galego de Hapkido e o Campeonato Galego Escolar de Combate de Taekwondo. Entre ambas xornadas participaron máis de 500 deportistas chegados de distintos puntos de Galicia, convertendo o municipio nun punto de encontro para familias, adestradores, árbitros e afeccionados. O sábado celebrouse o Autonómico de Hapkido, no que o Club Malamía conseguiu proclamarse campeón galego por equipos, ademais de sumar un amplo palmarés de medallas en categorías individuais, parellas, tríos e grupos. A competición continuou o domingo co Campeonato Escolar de Combate de Taekwondo, onde o club boirense volveu a sumar podios, incluindo medallas de prata e bronce tras varios combates de alto nivel. Unha fin de semana que deixa en Boiro un importante impacto deportivo e social, consolidando o municipio como sede destacada das competicións autonómicas de artes marciais en Galicia.